42 condones por atleta en los Juegos de Río 2016. Non sei se me botarán a noite, declarou Neymar. Dende o COI comentaron: non é que pensemos que os atletas son os puteros, é que o sabemos fijo. Un pertiguista bielorruso declarou: vou estar en Brasil sin a miña muller. 2 máis 2 son 4. El 75% de los españoles bebe menos agua de lo recomendado. Sin en cambio en birra e viño pasamos de largo, declarou orgulloso o ministro de Consumo. A hoja por médicos, e voulle mandar outro tróspiro, declarou un usuario do Rei do Cubata. Un home que fai 50 anos que só bebe viño da casa declarou: eu non sei como a xente pode beber auga, aí foden os peixes. Investigan a un vecino de 75 años de Cospeito por vender maquinaria que non era de su propiedad. E que a da miña propiedad faime falta, declarou o investigado, que tamén comentou: cando meu neto me instalou o Wallapop non pensei que lle iba a dar uso, pero ao final ainda valeu pa algo. Eu botaba en falta a motoserra, pero cando fun ao galpón e non taba o trator, empecé a sospechar, declarou un avispado veciño. Un profesor chino e súa alumna pillados teniendo sexo sobre a mesa de clase. Eu prefiro suspender, declarou unha compañeira. É unha rapaza moi aplicada e esforzada e creo que tamén nos estudios, declarou o mestre, que ao ser preguntado pola matrícula de honra que lle puxo comentou: non ten nada que ver que a fodera, xa lle tiña aposta a nota de cando me chupou. Saco todo matrículas, verdame quedando a cona feita un Cristo, declarou a rapaza. Patinazo de David Bustamante al confundir a bandera de Venezuela con la de Colombia. Vaya por Deus, así que non é un xenio en xeografía. Quen contaba? Bueno, caraño, vindes agora cachorrada esa. Confundín a bandeira de Venezuela ca de Colombia. Pois moi bien, pois aí non fazer máis veces, porque non penso aprender pa nada cal é cada bandeira deses países de mierda. Así o dijo, sí, foron os fans que me dixeron: sácate, mándalle un saludo aquí para Venezuela. E eu puxinlle a primeira bandeira que vin ali nos chinos, comprei unha bandeira calquera por 3 euros, puxinme e fixen a tal. E ainda por riba me der mejor a tocar os huevos que me confundín. Pero a quen carallo lle importan eses países, esa chatarrada toda, que son todos o mismo? Venezuela, Ecuador, Colombia, todos teñen os mismos colores, na mesma orientación, así en horizontal, os colores de todos os mismos, joder, a quen carallo lle importa? Dime unha persona no mundo que lle importe que é Colombia, que é Venezuela, que é o outro. Eu eso só estudei no colegio, só suspendín. Non me teño agora que volver a machacar pola mesma mierda. Hostia, logo ti, a ver, ti sabes a diferencia, está aquí Venezuela e está aquí Colombia. Ti sabes cal é a diferencia, que non sabes ti, ni sabe nadie, hostia. Non sabe ningún presidente daquel país, hostia. Que van a veces a ONU e cambian os sitios, entrase o de Venezuela no de Colombia, o de Ecuador, non vai porque xa para que carallo que no de Ecuador. Joder, deixad de tocar os collós con eso. Confundimos, e que pasa? Que den polo cu, hostia, son os países de mierda. E os fans que teño ali, sabedes que dixo? Que vos den polo cu por armarme tanto Cristo e máis tanto follón, hostia. E debos de mandar a todos moita merda, para que disfrutedes. Anda a tomar polo cu, hostia, xa tamén, tanta virgen máis tanto carallo. Xa tô eu de mala virgen cos problemas que teño, que desde que salín da academia, si eu estaba na academia da Operación Triunfo, que dei de terceiro. Nin de primeiro, nin de segundo, de terceiro. Ojo, pero a Chenoa ganei, Chenoa, desde aquí un saludo de David Bustamante, que che ganei pola man. Que Chenoa ainda cantaba ben, Nuria Ferjó tamén. Xa non vou falar da catrañada aquela toda Javián, Nain Thomas, Juan Camus, toda aquela porquería que non sei como carallo. Deberon meter pa risa, porque cantar aquilo non cantaba, era unha puta mierda. E si ganoume Birbal, mira, que me ganara Birbal non pasa nada. O Rizos cantaba de puta madre, e Mar facía aquela merda dar voltas e todo, tiña as chavalas locas, eu lo entiendo. Agora, que me ganara a puta gorda aquela, eu non concibo, macho, non cantaba unha mierda, só lo facía o billar. Por riba daba asco vela, hostia, e vai a ganame a min, ti podes te creer. A virgen, moito me jodeu aquilo, claro, a xente doulle pena, porque a rapaza da pena daba de carallo. E nada, nin olvidándose a letra, me cago en Dios, foron capaz de botar a nada, nin así. Ainda que den polo cu, hombre, joder. Eu antes de ir para a academia estaba de albañil, estaba con meu pai, sí, estaba traballando de albañil, que sempre tive moito, era bo albañil, tal, sei que era unha puta merda. Estaba enchufado con meu pai, obligado por miña nai. Meu pai estaba de min hasta os collóns. Gastaba máis masa, teño tirado máis carretas de masa, que Cristo viva así que a carreta, ven tomar polo cu a masa toda. E viña meu pai xa co cinturón na man a darme unha hostia, despois chegaba a casa eu chorando, e miña nai
a consolarme e botábase contra meu pai. Buah, aquela época era un cristo, e aquela época na miña casa era un cristazo. Non nos a vida que fora eu para Operación Triunfo. Meu pai agora na empresa vai moi ben, gracias a que eu deixei de ir por ali a joderlle máis, a atascaba a hormigonera, buah, tiño feito as de Dios. E desde que salín da academia o que fixen foi poñerme fuerte. Puxeme cuadrado. Seguín os consellos de José María Aznar, os consellos todos que dá el de gimnasia, de como poñerse fuerte, e eu puxeme tochísimo. E foi poñerme tocho, e en 2 semanas unha hembra 10 na miña porta. A Paula Echeverría ou Echevarría, ou como se dije, que os vascos teñen uns nombres que non hai Dios, e os entenda Echeverría, aquí polo cu. Está boa e fodoa. Oye, foi empezar a fodela, o mal chispié, pamba, xa quedou preñada, xa me cazou. Ajo na virgen, que mal me movín aí, porque diste tema así está buenísima, de que te podes queixar. Que non hai que na aguante, me cago en Dios. Non hai Dios que aguante. Eu aconsello a todos os chavalos que ten agora vendo este programa, si tendes a ocasión de foder a unha chavala cachonda, non dudedes. Agora, poñerse de mozos, eso hai que miralo moito, Eso hai que miralo moito, porque non che compensa. A larga non che compensa unha gilipollas, por moi buena que estea, non compensa. Digo cho eu que estou con Pala Echeverría, non compensa a boa que está polo que rompo os collóns. E ainda por riba non me deixa poñerme gordo, porque eu agora teño unha filla, estou casado, quero engordar, hostia, quero chegar á casa e tiro unha tortilla de patacas e unha cerveza para vir lo deportivo. Non pido máis, é o que pido, hostia, ter así unha cousiña ben feita para poderme o deitar, poder engordar tranquila e ver crecer a miña filla. Pois no, que teño que tomar ensaladas, que teño que tomar avena, me cago en Dios. A avena dáballe meu pai aos cabalos, joder, non é para as personas, hostia. Deixada a xente casada engordar. Xa bastante temos con estar casados como para non poder comer o que queiramos, me cago na virgen. E nada, é iso todo, que moita suerte a todos e un saludo para Rosa, gardoche moito rencor, que o sepa. Que suerte tuvo David Bustamante de non estar nunha edición na que tuvera Risto Mejide. Iba a facer mierda del. Eu son Pepe da Cocha, este foi o Telefriario. Non olviden comentar, suscribirse e darlle a like. E compartir cos vosos amigos, preas, non vos costa nada.